Malano para o mexillón, os produtores afirman que a produción é algo mellor que a do pasado exercicio, que definen como a peor dende hai tempo. A alta produtividade das rías galegas está a ver diminuída en máis ámbitos que no marisqueo. O mexillón tamén se está a ver afectado, xa que a súa cría non medra tanto como en anos anteriores. O marisco en sí, casualmente o mexillón tamén, que eu teño bateas e son bateiro, pasa o mismo, non hai planto no mar, o mexillón non está producindo, despois non ten forza, despréndese, cae ao mar. Inda que aquí hai zonas que este ano parece ser que está mellorando, collendo un pouco de comida, pero a verdade que é un ano fatal. O ano pasado en concreto foi o peor ano que nadie recorda. Pero bueno, esperemos, parece que pinta un poquinho mellor, que está collendo algo de comida, non moito en zonas, en diferentes zonas, porque de unhas zonas a outras a verdade que cambia moito. Unha das cuestións que acostumaba a marcar as campañas eran os peches polas toxinas, algo que nesta ocasión non se deu en gran medida. Exactamente, a toxina non o sé, a toxina en sí hai pouca toxina, estános axudando, houve anos malísimos de toxina que estuvemos 6 meses cerrados e máis, incluso houve zonas como aquí, a zona nosa de Muros, que habría polas Navidades, este ano a toxina non a podemos culpar porque non, a toxina en certo modo está nos axudando, que non sabemos se a veces a toxina que tamén en sí trae planto e trae comida, se o mellor igual non é tan mala como nos dicimos. Agora o crecemento do mexillón nas bateas está a ser menor, polo que o mercado reacciona con prezos a baixa, sobre todo no referente a conserva. Todo o mar industria, que é o que toda a comercialización que se fai se non está boa, todo. Pasan mal as depuradoras, pasan os malos fabricantes, claro que todo é unha cadena, eso sin duda alguna. Claro, sí, sin duda, eso é o que esperemos. E despois, se hai que traer o marisco de fora, que hai marisco que se traen, como casualmente como o mexillón, pero bueno, nós creemos que o produto gallego é o mellor produto do mundo. Neso non nos saca ninguén da nosa mente. Agora o sector traballa para topar respostas e intentar recuperar o mexillón, produto insignia das rías galegas.